saco ainda ia ser o que traía a miña Erundina. Sí. O extraño é que o pousaste aquí. Calquera cousa. A andar por aí. Non sei. Non sei. Ah, pois, ainda che pesa, eh? Ah, mira, veleitas. Aí pon casa cabana. A ti non decías que ia ali ao pazo a axudar as mulleres a preparar a trapallada esa do bautizo do vinculé? Claro, e ante min marchou a Erundina. E mandache ela soa co saco. Non lle podías levar ti? Claro. Non, veredes, ia pasar primeiro pola casa de don Bernardino, falar con el e deixalo ali. E logo non lle chegou o crego co ferrado de centeo que lle levastes pola Pascua, ou... Eu non lle dou máis, Eu non lle dou máis, Paréceme que un ferrado por cada casa de veciño de toda a parroquia vai cumprido abondo, Me teñe que abondar. A filla, quere casar e parece que o crego non está por a labor. Elévanlle outro ferrado a ver se así abranda. E vai no comer que menos o traballa. Pero para ser un ferrado só moito me parece pesar. Non sei. Arrecaranlle. Pero meteulle tamén un queixo de... Un queixo, a ver, temos queixo aquí. Hostia, un queixo, Non. Dous. Eso é unha maravilla. Dous queixos. Mira, o crego a ter ben que lle leve queixos e o que se tercie. É un ferrado de centeo. Pareceme moito para eu. Mira, estes queixos do leite das vacas da casa de Cabana, o crego non os ha comido. Ser é moito centeo para un crego só. Trae pa cá. Sí, por moita papada e bandullo que jaste. No, é así. Ah, mira, vela ali a tes. Non estaba lonxe. Oiríanos. Non. A ver, Erundina, deixas aquí os sacos sen máis. Boa é que o guardamos nós, que podía ver quen o levase. Que había de levar, caracho? Que había de levar? Bueno, pode ser calquera. As mulleres tamén temos que facer as necesidades do corpo cando apertan. Bueno, vaitalo anda, a ver se convences a don Bernardino. Dille que se fai falta, que outro tanto gran queda en camiño. A ver se así o temperas. Bueno, Vamos a ver, o domingo as municións botonas na misa. E logo por que non a querer casar? mira, botar botoullas, pero deu en decir que andaba metida en meigallos a nai, que son eu, e que logo a filla había ser como a nai, e que andaría tamén metida en meigallos. E claro, dixo, mentras que non se aclarou o asunto e non a olla despois de novo en confesión, que non a casa, Entón a filla din que xa confesou unha vez, que dúas confesións sobranlle. E aí andamos. Pero aquí entre vecinos, somos casi da familia, que xuntese do meigallo. Conte, Erundina, conta, que é iso? Mirade, o domingo, antes da misa, estaba eu no adro, cadroulle que estaba el tamén ali. Que raro. Estaba a falar cos da Xacinta. Entón, eu estaba lle contando a miña irmán como lle sacara o mal do jato o neno máis novo dos douteiros, sabedes? Os ali arriba. Sí. Porque a nai ven un día onde a min, que ten moita confianza comigo, e díxome: ai, Erundina, ai, o neno non me come. O neno escuchimízamese por cada día. E que se nos vai, Erundina. Non digo eu que non, que esas cousas dans. Claro. Un mal de ollo. Bueno, que os gatos andan pola casa. E claro, mandeillo traer. Espímolo, mirei no ben miradiño e díxenlle: hai que sacarlle o pelo do gato. Ai, señora Erundina, pois sácollo, por Dios, polo que máis queira. E saquei. E o rapaz repuxo e vela aí que está a medrar como os outros. Coller a enfermidade dun gato. Pero eso é ben raro, é así todo. E como fixaches logo? Pois mira, a min eso oíra yo aí a unha señora aló das Seixas,
Ai, claro, María das Seixas. María das Seixas. Claro, María, sí. Sí. Eu cando era rapaz, a min salíme aquí baixo do ombrigo. Salíme aquí unhas bochas aí cun líquido amarelo, aí unhas bochas. Pero bueno, aquilo daba que miña nai chamou ao médico. Chamou ao médico e dixo nada, aquí hai que dar unhas pomadas e tal, e non me pasaba. Non me pasaba. Iba crecendo, e o médico, a miña nai toda preocupada. E dixo a miña avoa, leva a María de Seixas. E ves? E chegamos ali e dixolle, isto é unha pezoña dunha salamante. Mira ti. Unha pezoña dunha salamante. Hai que coutala xa. Coutala. Colleu un bote onde tiña ali unha salamántiga destas, unha pinta destas, toda seca, e plantoulle lume. E con esa cinza, botoume aquí todo. Botoume aquí. E fixo un esconxuro, así, dicinde a pezoña, pezoñar, que ves a buscar? Cinza do teu lar. Se es cobra, vaite en roda. Se es rato, vaite ao buraco. E se eres a cadeira, vaite á barreira. E aos 3 meses pasoume todo. Todo, todo. Aquilo empezou a adevecer. E díxolle miña nai, díxolle, si a cabeza dá a volta e como o rabo, o teu fillo non ten cura, morre. Mor. E aquí, Bueno, así todo tamén non quedaches, eh? bueno, eu máis ou menos. Pero mira, a ver, pero como fixaches ti? Bueno, pois eu, mira, collín un pouco borralla, peneireina ben peneiradinha. Logo boteina nunha talla de auga, e ali metimos os nenos pis. Bañámolo con moito cuidado, ben bañadiño, e despois a cama. Entón, tiramos a auga. E ali apareceron os pelos do gato, e ninguén os puxera ali. A enfermidade collera dun gato. Sí, e o rapaz sei que non andaba cos gatos, pero había na casa e colleuna igual. Cousas formidables, Pero pasar, pasan, claro. Dime a mí. O crego ten medo a que lle quiten o Sí, traballo. O traballo e os cartos. Así é todo, o crego é ben carneirán, E o carreira en medio. De Cristián ten máis ben pouco. Nada. Ala, veña. Colle saco baitalo que xa logo vai media mañá e a xente pazo xa empezar a chegar. Veña. E nós ainda lle temos as borreas sin lles poñer lume. Claro, Cousa vos. Veña, va. Nos... Ainda parece que pensamos. No, que va, que va. Son menos. No, lévalo igual. Mira que o que facer, o que vir sin facer as necesidades do corpo. Home, muller, nin que dicir ten, o que un vai de corpo vai máis lixeiro. Vai, vai. A poñerlle as lumas borreas. Veña, vámonos alá, que mentre fumegan, esos queixiños, vamos a comer os... Pero falta o pan. Deixate de pan, o queixo de saber ben con pan ou sin pan. Os queixos non saben perder, a media mañá se tamén. Vamos. Vamos. Hola, bo día. Hola, bons días. Que tal, lo que andades? Andades aos queixos, ou? Pois ando. Mañán é a feira dos 7 en Palas. E algúns que leve carto para o peto. Vou polas casas e a xente que non poida ir mañán á feira damos a min para vender e algo sempre queda. Eu non, eu recollo nos ovos, pero topámonos por o camiño e hai mochitas. Así hai nunha mesma casa, unha recolle dos queixos e outra dos ovos. Si os hai, ou si queren que le levemos a feira. Os queixos é mellor comelos. Sí, veña, vamos. Menos dan por os ovos, pero si queda unha caera, é unha caera que Claro, ten. e por pouco que sexa, menos gana unha quedando quieta. Pois sendo así, pasade logo pola miña casa, que nós mañá non imos á feira. E algo debeu haber. Pois perde coidado. Agora, imos primeiro a do crego, que se ten ben queixos. Moitos lle levan. E despois saímos pola túa casa que queda de camiño. O crego que esos ten, pero ovos te uno lleno de él. Os Non sei ovos, para que os lo levan ovos. si no da comesto. Pero ser é ruin de todo. Como me rompa, non me perdona E logo a comandan os queixos, Águeda. Pero Arsimiro, ti saberalo mellor que a min. Que a túa muller beso a feira así e feira tamén con eles, onde o cruceiro, vendendo neles. Pero eso sabe ela, non eu. Son cartos que queda ela con eles, eu case nin queixos vexo, e cartos menos. Ai, esa sí que é unha muller gobernadora dunha casa, e non a que lle dá todo o home. Hai outras que non ven un real. E logo para que eu quero? Eso, para que? Para estar metidas na casa non lles fai falta carto ningún.
iso é o que pensades vos. Elas tamén teñen que ter algo para sí. As que gobernan a casa son elas, e non vos. Quen fan os queixos? E quen cuida as galiñas igual galiñeiro polos ovos tamén. Ti, dimo que me das por un queixo que xa o levo. Ti non decías que non vías un queixo. Este un trapallando, e un queixo, e ahora aparece aquí e me di que ten un queixo. A ver, trae este queixo, Paco. A ver, imos ver, espera, imos ver este queixo. Mira que bo queixo, cuidadiño con manteiga e dos fos. Non vale un pimiento. Este queixo non vale nada. Mira, douche 6 reais por ser ti un amigo. Dame 8 leves. Pero ti toleas, señor, non te digo que non vale isto. Mira, vamos a facer o seguinte, se queres. Nin pa ti, nin pa min. 7 reais. Se queres, Levo, por outro 7, este tamén. A ver, así. Espera, imos ver se non vai ser ese saína peor. Cago no demo. Pois entón 14 reais. Bueno, estemos aquí. Ai, Ala, os 14 reais. Aí tes. Siento todo día facendo unas gorreas. Non terás alguno no peto. Hoxe por non chegar a poucos me dieron para levar a feira. A ver, en casa un verdadiño. Pero ese, ya sabemos que quería mellor no levarlos. Bueno, no, Pero negro, tienes centeo, tienes centeo aquí. Ala, carallo. Alaban os nosos queixos, os nosos queixos. Os queixos da borrea. Vos xa non eran. Non eran, non, pero xa os saboreábamos. Xa estaban. Agora, si que excusamos o pan. Pero mira, esa bota polo menos levará la chea de viño, ou que? Vai, chea, vai, queredes un grolo xa? Home, Veña, o día están por nós, pero eu xa levo Oi, ganado. se tamén podes pagar unhas chiquitas ali na taberna. menos, veña, hasta logo, vamos, veña.